Rías Cangas, un concello de algo máis de 26.000 habitantes. E, bueno, é curioso que sexan os gobernos municipais os responsables da xestión da auga, en todo o seu ciclo, pero, en cambio, son moi poucos os concellos que teñen a xestión de maneira pública ou municipalizada, ¿no? Sempre son os concellos os que se fai ese servicio integral da auga, se fai a través de concesións ás empresas privadas. Empresas que, como xa se dixo na mesa, empresas que maioritariamente veñen do sector da construcción ou da obra pública. A reconversión feita logo da caída do sector inmobiliario e da reducción da obra pública no Estado nas últimas décadas fixo que un pequeno grupo de grandes empresas controlan e repartan este sector a alza, que é o sector da xestión da auga. Ao sistema capitalista non lle preocupa a calidade do servicio nin as consecuencias ambientais dunha mala xestión da auga. Como exemplo, o noso concello, o Concello de Cangas. O Concello de Cangas non ten captación de auga propia, sino que compra a auga ao concello veciño, o Concello de Vigo. No ano 2014 tivemos unha oportunidade única de poder remunicipalizar o servicio, polo menos estudialo, porque rematou a concesión á empresa. En cambio, o goberno nese momento de dereitas o que fixo foi licitar novamente, asinar un novo contrato a 25 anos e por máis de 64 millóns de euros. Na actualidade, o goberno municipal ten aberto un expediente de rescisión do contrato por incumplimentos moi graves da propia empresa, como a non realización de inversións establecidas no prego, a non realización do estudio de impacto ambiental e unha chea de vertidos ao mar, entre outros incumplimentos. O ano pasado é sabido por todos que Galicia sufriu unha seca moi importante e os niveis de auga para o consumo humano chegaron a mínimos case históricos. Na nosa conca hidrográfica planeouse un trasvasamento do río Verdugo ao Oitavén, primando a necesidade de consumo sobre a ecolóxica. De momento, ese intento non prosperou. Existen outras alternativas, como a mellora da potabilizadora ou eliminación de perdas no circuito máis caras, pero con menor impacto ambiental. Pero, novamente, se prima o económico sobre o ambiental. A realidade é a realidade capitalista. Non importa a xente nin o medio ambiente. Só importa a ganancia, reducir custos e maximizar beneficios. A realidade é que a auga ten que ser un ben de interese público e debe estar garantido polo Estado, do mesmo xeito que o é a sanidade ou a educación. Debe ser xestionada de forma pública sen beneficios industriais, dando prioridade ao investimento na mellora do sistema de captación, abastecemento, conducción, depuración, concienciando na necesidade de reducir o noso consumo, xa que estes anos quedou evidenciado que a auga é un ben limitado a cuidar. Nada máis, gracias.